¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes. Bienvenidos una semana más a Vigo a Debate en Localia Televigo. Y bueno, pues esta semana tenemos muchos temas de actualidad encima de la mesa, por eso hemos invitado a nuestros tertulianos ya habituales. Una vez al mes se acercan con nosotros. Son personas que han tenido cargos de responsabilidad dentro del ámbito público y hoy en día, pues ya liberados de ese peso que supone, a que sí, el cargo público, pues ahora ya vienen aquí a hablar, a opinar y a contarnos sus opiniones sobre temas de actualidad. Nos acompaña, como es habitual, Olaya Fernández Dávila. ¿Qué tal, Olaya? Boa tarde. Hola, boa tarde. ¿Cómo estás? Nos acompaña tamén Manuel Pérez. ¿Qué tal, Manuel? ¿Cómo estás? Boa tarde, benvido. Ben, razonablemente ben. Razonablemente bien. E, además, María Xosé Porteiro, ¿qué tal? ¿Cómo estás, María Xosé? Encantada, Jaime, gracias. Tenemos que lamentar hoy la ausencia aquí en esta mesa de debate de Manuel Soto, también tertuliano habitual. Bueno, ha tenido un pequeño problema de salud. Estamos convencidos, desde aquí le mandamos mucho ánimo, un abrazo muy fuerte. Estamos convencidos de que muy prontito, enseguida, estará ya de vuelta con nosotros para seguir dando guerra con sus opiniones, siempre esclarecedoras y además siempre un tipo además que siempre trata de templar gaitas, ¿eh? Cuando se alteran un poquito los ánimos en la mesa, llega con su voz, con su tono conciliador y con ese tono afable. Manolo Soto é un gran tipo. Eu creo que por unanimidade, un gran tipo, pero sí, amplísima unanimidade, reconocemos a súa calidade persoal, acompañado dunha familia fantástica. Puri é unha señora, o que se dice unha señora, e desde aquí o que lle deseamos é telo aquí ben pronto, porque ademais é moderador, e iso é bon. E ademais, eu cando me encontrei aquí eu solo, digo, toma, a ver se vou estar eu frente a dúas damas con vos argumentos, entonces... Así que Manolo te necesito. En esta mesa teñen maioría sempre. Bueno, precisamente temos esta tertulia a Semana do Día das Letras Galegas, o sea que me gustaría empezar falando sobre isto. Pequeña fotografía, radiografía e análisis sobre a situación da literatura galega e da lingua galega tamén. Hai pouco saía un estudo da Real Academia Galega que dicía que diminúe o número de galegofalantes, especialmente entre os máis xóvenes, o cual, en realidade, ven a chocar con determinadas políticas que parece que se adoitaron nos últimos anos, por exemplo, que se dé máis asignaturas no colexio en galego, bueno, pois unha situación que é realmente preocupante, polo menos iso que trasladan dende a Real Academia Galega. Ademais, teñen constancia dunha situación, que parece ser que ese 20% de rapaces que falan galego moitas veces chegan á adolescencia e deixan de falar galego e pasan ao castelán. Que é o que se está facendo mal? Ou se está facendo ben? Olaya. A ver, empezamos por aquí. Bueno, eu penso que as axudas as medidas que se teñen tomado nos últimos anos non son precisamente de axuda para que se establezca unha normalización na nosa lingua entre os xóvenes, non? Falas dese decreto do bilingüismo, non? O decreto do bilingüismo, castigar incluso a profesores e profesoras que o mellor dan as súas clases en galego ou utilizan o galego como lingua de comunicación cos seus alumnos máis alado que a asignatura de galego ou a de sociais, por exemplo. Se disminuiu o número de asignaturas que nos colexios estaban dando en galego antes de que Feixóo empezara a gobernar. É dicir, que nos últimos anos esta coincidencia non, o goberno de Feixóo fixo unha política que non é positiva para establecer esa normalización lingüística no noso país, non? E a mí me parece, e o comprobo nos nenos e nenas da miña familia, a importancia de que na escola se fale en galego, que os seus mestres e mestras falen en galego, porque na casa se lle pode falar galego, pero se chegan ao colexio e iso non se sigue mantendo, non se establece, digamos, a cultura no nene na nena de falar o idioma. Pero, en cambio, se na casa se lle fala en castelán, pero no colexio os profesores falanlle galego, aí sí que hai algo que prestixia, se conoce intelectualmente no neno a utilización por parte dos mestres que son para eles unha autoridade o idioma, non?
E isto non está a pasar na escola agás por persoas que siguen mantendo un compromiso co idioma, como mantiveron aqueles outros profesores e profesoras da época do franquismo, como no caso de María Victoria Moreno, que é a homenaxeada este ano, que daban clases en galego, aínda que foran perseguidas. Eu creo que desde o goberno galego non se está a facer o que é preciso para que a normalización lingüística sexa unha realidade, que levamos tantísimos anos loitando para eso, non? Manuel, como ves? Sí, eu non comparto os criterios de Olalla, pero eso non quere decir que non sexa amiga miña. Non sei se realmente disminúe a porcentaxe de nenos e nenas ou de cidadáns, de galegos e galegas que falan en galego. A min pareceme que é moi importante o que decías, Olalla, de falar galego na escola, importantísimo, pero tamén me parece que é moi importante falar galego na familia, porque ao remate aprendemos todos a falar sin saber que unha palabra é suxeto a outra é verbo e a outra é complemento directo. E iso aprendémoslo na familia, mamá quéroche moito ou mamá dame pan. A min dame a impresión de que se manteñen os, en fin, hasta onde eu chego a alcanzar as políticas de fomento do galego, que necesitan evidentemente un estímulo, pero tamén hai que ter en conta unha cousa que tamén ten baixado moitísimo a unha parte de poboación demográficamente que era falante tradicionalmente de galego, eran a xente de aldea. Hoxe nas aldeas vive xa moi pouquiña xente, hai ese despoboamento tradúcese tamén en que moita xente deixe de falar galego. Antes falábamos galego na aldea, pois probablemente porque as vacas e os bois tampouco entendían se lle falabas en castelán. Dicía un amigo meu que a amarela e a rubia ainda podían entender antes, pero a morita, a cachorra e a parda, que era o nome das vacas, non entendían o castelán. Por outra banda, hai algo no que a mí me gustaría moito insistir, que é no fenómeno enriquecedor, e digo enriquecedor, do bilingüismo, de cara, hoxe que vivimos nun mundo global, no que o inglés se impón como vehículo da globalización, igual que antes foi o latín vehículo daquela outra globalización ou mundialización. As persoas que falamos de sempre, que a nosa lingua de rapaces, o que aprendemos a falar falando castelán ou falando o galego, temos, sin dúbida, unha enorme facilidade para adquirir outra ou outras linguas. Por eso, eu coido que en vida, vou rematando, a dedicación de un día, o Día das Letras Galegas, recordando aquel 1863, aquí teredes que deixarme decir que foi no ano, a veces as cousas ocurren por unha certa casualidade. Foi no ano 91, un goberno de Manuel Fraga, do que eu era conselleiro de Traballo e Servicios Sociais, cando por primeira vez se declarou o Día das Letras Galegas como o día de festa, como día non lectivo. E teño que dicirvos que foi pois por unha razón dentro dese programa de adaptación que permite o estatuto, que impón o Estatuto dos Traballadores, da distribución dos días, como consecuencia de que algunha festividade caía en domingo, tiñamos un día que nos sobraba e aquel ano dixemos, pois, por que non poñemos o Día das Letras Galegas? Cando eu presentei a Fraga, iba pensando, bueno, a pesar daquel galego como a ti que el tuvera en campaña, pois dirá que sí ou dirá que non. Encantoulle, e a partir daquela data, do ano 1991, todos os anos o Día das Letras Galegas é un día festivo. E xa sei que hai quen dixo que ao mellor non era bon que fora festivo porque se podían facer outras cousas. A mí pareceme que é un día de exaltación da nosa lingua e xa que logo é un día de exaltación da nosa identidade de galegos. Bueno, en Cataluña non é festivo San Jordi.
En Cataluña non é Festivo San Jordi, non? Porque do que se trata de vender libros, precisamente. Eu son das persoas que digo que non foi positivo poñer en festivo o Día das Letras Galegas. Anteriormente a ser festivo, ese día as rúas estaban cheas de, bueno, cheas, nos tempos que había, ou naqueles tempos, mellor dito, de mesas vendendo libros en galegos, de actuacións de nenos, de asociacións culturais, etc. Hoxe se utiliza o día festivo para un día de descanso máis, agás aquelas persoas que efectivamente nos manifestamos a prol do noso idioma e facemos festividades en algúns casos, non? Pero non é especialmente positivo. Pero dá a impresión que é máis unha cuestión de organización que de outra cousa. Tamén, ainda que sexa festivo, se poden sair... Sí, claro, María José, xa damos paso e todo o tempo do mundo, pero deixame dicir que, en todo caso, o Día das Letras Galegas é un día dos rapaces e das rapazas, dos nenos e das nenas, pero tamén de toda a sociedade. E a sociedade, se quere implicarse, sí que se poden facer moitas cousas que nun día laborable non se poderían facer. Este ano é festivo recuperable. Festivo recuperable, que é unha fórmula que se agallou para, bueno, pois que quera facer festa, pode facer festa, terá que recuperar as horas ou o día, terá que recuperarlo noutro momento, pero quen queira pode facer festa, eso sí. Sí, bueno, indo ao principio, por non entrar directamente nunha parte da cuestión, que é a que comentaba Manolo, por contextualizar, non? Nos temos xa unha idade, temos moitos recordos e experiencias, pero moita xente que nos este escoitando, tras veces esta xente nova da que fala o informe recente da Academia e tamén outro anterior do Consello da Cultura, pois non se podan decatar dos cambios acontecidos nestas 3 últimas décadas. E hai 30 anos, que xa sei que é moito tempo, pero hai 30 anos pensar que un 20% dos nenos e das nenas de Galicia utilizaran diariamente, non só na casa, sino tamén na súa vida social o galego como lingua habitual de socialización, e ademais cun coñecemento amplo culturalmente, me refiro, tamén culturizados en galego, pois era unha situación que non era imaginable, como tampouco era escoitar retransmisións de partidos de fútbol en galego. Eu que traballaba nunha emisora de radio, con Freixanes e con Palmeiro, lembro que dicíamos, o día que o Celta se retransmite en galego, estará normalizada a situación en Galicia. O tempo demostrou que non é verdade. O noso compañeiro Xaime Escudeiro, que fai as retransmisións en galego. Pero o tempo demostrou que non basta solo con gañar determinados, ou conseguir fitos na historia, porque non é unidireccional, ten moitas polas, esta árbore ten moitas polas, e ás veces só te ocupas de unhas e se desbotan outras. Que pasa? Que a lei que Galicia ten, que foi unha lei importante pola que se oficializou o galego, importantísima, gracias a que temos unha lingua propia, somos autonomía de primeira, senón, pois non lo seríamos, que ás veces nos esquecemos que a cuestión da lingua é central, tan central como que sin ela estaríamos falando de outra maneira da nosa propia autonomía. A partir de aí, eu creo que deu tanto cambio a sociedade nestes 30 anos, a todos os niveis. A realidade do bilingüismo, bueno, creo que nunca se acabará o bilingüismo, non creo no bilingüismo, eu creo que sempre hai unha lingua que tende a primar sobre a outra, sin embargo, si creo no plurilingüismo. Parece contradictorio, pero non. Penso que cando manexas varias linguas, ti elixes en cada momento calqueres, cando hai dúas, sobre todo, que confrontan e que confrontaron históricamente, me parece que é máis difícil porque responde a outro tipo de situacións. Que tal vez eso que hai que superar, esa confrontación, non? Pero xa por rematar... Sobre todo a utilización política da lingua que tamén existiu, Sabes que pasa? Que a lingua, como é a cuestión central da autonomía, insisto, que parece que é unha cuestión que ten que ver coa cultura, non, a cultura é unha cousa que ven derivada do feito de que temos unha lingua propia. É tan central na autonomía que sen iso non teríamos nada do que estamos a falar agora. Pero por rematar o que eu quería facer un pouco como panorama. Como se socializan os mozos hoxe? En que lingua se socializan? Donde reciben os estímulos do lecer? A música, as actividades que podan realizar entre eles, as conexións vía internet. Que inputs reciben? En que linguas? De tal maneira que, ainda que ti teñes na casa un pai e unha nai que te falan en galego, na escola unha profesora que te fala en galego, pero as horas que pasas donde a ti te gusta pasalas, que no teu tempo de lecer, todos os estímulos que recibes na televisión, no teu teléfono, tal, son en outra lingua. Nos deixamos de ter, outro día falaba Freixanes nunha entrevista que escoitei, e totalmente de acordo. A xeración anterior, dúas xeracións anteriores, tiñan na televisión de Galicia un programa que se chamaba Xabarín.
E resulta que tiñan, o Xabarín Club, pois tiñan actividades propias para a mocidade e para a nenez que permitía que se socializasen, eran socios de un clube, tiñan cousas que compartir, todo iso te vincula. Si a túa lingua só te sirve... Si só te sirve falar galego para sacar un examen, ou para que a túa nai ou teu pai, bueno, te transmitan esas cousas que todos necesitamos heredar, pois vai perdendo xeito. E entón, creo que hai que revisar. A mí me parece que as institucións, e xa remato, vai a rollo, pero me parece, perdonade, que é un tema que me interesa moito. Con puntos e aristas interesantes. Claro, me parece que por donde habería que ir é por analizar por onde vai esta sociedade multicultural e como convertir o galego non só en algo útil, que xa o é, sino en algo... perdón, que ninguén se me toma mal o que dice, pero simpático, é dicir, que moi práctico, pero práctico para divertirse, práctico para convivir. A mí me parece que o está facendo Fariña co castrapo, fíxate que estamos a falar de castrapo, que dignificar un acento que estaba, lóxicamente, digo lóxicamente por outros tempos mal vistos, é importantísimo, porque se ti dignificas o castrapo, que vamos dicir xa da lingua, non? Sí, bueno, pero hai que ter en conta que en Fariña os que falan castrapo son todos os narcos, e os policías, e os sí, bueno, esa é outra cuestión de Fariña, poderíamos falar, pero non deixa... Os falan en todo o tempo en castelán, A cuestión é que se escoita nun medio de comunicación, a xente non se pon a ver a Fariña e empeza a decir esta análisis que ti faz o podemos facer, pero o que está vendo é que se normaliza. Xente normal, que viste como a ti, que come como a ti, e que fala dunha maneira... Todos nos preguntamos, pero isto están vendo en Andalucía, entenden algo do que din? É un detalle, é moi importante iso. Sí. Esa externalización de... Non somente que ademais de que os narcos falaban e castrapeaban, tamén había dentro do entorno todo aquel persoaxe que aparecera por ali, pero o feito mesmo de que esa calidade de produción se poidera facer na Galiza é un prestixio, é un prestixio para o país e para o noso sector audiovisual, non? Eu quería decir a respecto do tema e da pregunta que ti facías como pois nenos e nenas que son educados na casa en galego e que o mellor durante a súa nenez falaron sempre en galego, pero chegan a adolescencia e cambian de idioma. Bueno, acaba de explicalo María Xosé dunha maneira moi clara. É dicir, todo o entorno socializador está en castelán. E, no mellor dos casos, por as novas tecnoloxías, internet, etc., en inglés. E iso, ademais, con un, digamos, un problema engadido, que é o feito de que nenos e nenas que estén acostumados a falar en galego dentro do seu entorno familiar son moi poucos en relación cos demais. Entón, cando se relacionan entre eles, a inseguridade de ser sós o mellor no medio do grupo fai que efectivamente recúen a hora de falar o idioma. Isto pasaba hai 20 anos, eu vivía con nenos do noso entorno, pero que estou vivindo agora con unha nena que falou toda a vida o galego maravillosamente, que fala 4 idiomas, ten agora 15 anos e fala 4 idiomas, e que disimula, cando te atopa, falar en galego, porque o entorno de amigos que ten ao redor non o fala, non? Entonces, é no momento onde os nenos e as nenas teñen que asegurarse en si mesmos e ese ambiente non é propicio. O cal, efectivamente, é un problema neste país, que desde as institucións que terían que estar traballando para que eso non pasara e que os nenos se sentiran estimulados, están facendo o contrario, que non están a facer nada en positivo nos últimos anos, están a facer todo en negativo. Falabades antes de programas de televisión como Xabarín, é dicir, Televisión de Galicia, en vez de incrementar aquelas cuestións que efectivamente facilitaban o uso do galego entre nenos e nenas e adolescentes, o que fixo foi todo o contrario. Afortunadamente, siga habendo moitos galegos e galegas que se resisten a que a nosa lingua desapareza. Porque temos moi claro que o día que desapareza o galego, que o día que desapareza a nosa lingua, desaparece o país. Galiza sin idioma non é Galiza. Non é porque o dixera Castelao, é que é unha realidade. Entón, eu, desde logo, aproveito estas datas que podemos sensibilizarnos máis, pero que non son máis que unha data para eso, pero que todo ano debe ser de sensibilización do feito do noso idioma e de procurar que se estenda, de que amemos o noso idioma. Eu hai unha cousa que me resulta
moi interesante da homenaxeada este ano, que dice que se esta persoa, María Victoria Moreno, empezou a escrever en galego, pode servir para María Xosé, que foi por unha cuestión de amor. Ela non é galega, ela naceu en Extremadura e foi unha cuestión de amor co galego. Pois ese amor é o que lle temos que dar aos galegos e ás galegas para que o idioma non desapareza, porque se desaparece o idioma é como se desaparece a gaita. Que será de Galiza sin a gaita? Nos imaginamos a nosa cultura sin a gaita, sin a pandereta, sin a nosa música tradicional. Pois o galego é por encima de todo eso, porque é a que lle dá vida a todo eso. Entonces, eu creo que é importantísimo que nos concienciemos da necesidade de manter o noso idioma, non? E despois non quería ser negativa con eses datos, tanto do Consello como da Real Academia, porque no feito da perda de galegofalantes hai unha cousa que é negativa, é dicir, que cada vez son menos galegos os que falan, galegos e galegas que falan o idioma, pero hai outra cousa que en ese caso sí é positivo, que hai moitos máis galegos que había hai 20 e 30 anos que coñecen o idioma, que o saben escrever, o leen perfeitamente, e que cando te dirixes a eles, ainda que sean español falantes, respostan en galego, cousa que non pasaba hai 20 ou 30 anos. E hai outra cousa que estou observando en Vigo, non estou falando de outras zonas do país, sino en Vigo, que algo que non ocurría antes, que o mellor ver 3 mozos ou 3 mozas de 17 anos, 15 anos, e que van falando entre eles en galego. Antes eso non era moi habitual velo en Galiza, ou en Galiza, en Vigo. Non era habitual que entrabas nun comercio e te dirixías a dependiente ou dependiente e tú falabas galego e a persoa non te respondía en galego. Oxe, eso está a ocurrir. Está a ocurrir de que sean español falantes, pero coñecen o idioma. Só falta que efectivamente naza ese amor que do que falaba María Victoria e de que defendamos con amor o noso idioma, porque se chegou aos nosos días foi grazas tamén a estas persoas que utilizaron a lingua como forma de comunicación na súa literatura, nos seus poemas, etc. Brevísimo. Comparto a idea do amor ao galego, pero seguramente o amor non o vamos a conseguir por vía da imposición. Hai que buscar, as políticas teñen que buscar outro camiño, outro vieiro, outra maneira de que o galego sea amado e, polo tanto, sexa practicado. Primeira afirmación que quería facer. Segunda afirmación, tamén de algún xeito ben sellado, o que xa se ten dito, que o orgullo, a satisfacción de falar a túa lingua, porque a identidade deste pequeno país que chamamos Galicia, que queremos, está xustamente en eso, na lingua, na historia, na cultura, pero a lingua antóxaseme que é o elemento vehicular. E, polo tanto, nada de vergoña, senón orgullo de ser galego e, polo tanto, xa que logo falar galego. Bueno, non sei se queda algo por anotar. Eu seguiría falando todo o programa, teño 3.000 cousas máis que dicir, pero son capaz tamén de conterme. Bueno, penso que o máis destacado é unha pequena actualización da situación do galego, sí que para isto nos pode servir. Invitar a xente a comprar libros en galego nesta semana da nosa lingua e de mobilizarse tamén en defensa do idioma nas diferentes ofertas e opcións que hai, desde manifestacións a actos culturais, que hai moitas asociacións que fan diferentes actos e hai manifestacións tamén, non? E mercado de discos en galego, e do teatro, e do cine, hai que divertirse tamén. Oye, temos un tema pendiente dende o primeiro día que fixemos esta mesa, que era o tema do marco, a situación do Museo de Arte Contemporáneo. Esta vez o vimos sacar, esta vez non me vai quedar no tinteiro, porque ademais, hoxe, esta mañá, o alcalde, esta semana se referiu o alcalde a este tema. Dio o alcalde de Vigo que únicamente coa exposición de Xulio Verne, que está agora mesmo no Museo Marco, xa temos máis visitantes nese museo que os que tiñamos o ano pasado, bueno, pois coa programación que facía o anterior director, Iñaki Martínez Antelo. Vamos a escoitalo. Solamente en los últimos días de abril y en los 9 primeros de mayo hubo 4.000 visitantes. Y esto es casi el doble que en el mismo periodo del año anterior. Y por tanto, el marco marcha estupendamente.
Bueno, pois eu já ten as palabras de Abel Caballero. Vamos tocar, de verdade, pero será a volta de publicidade.